Moi boas, que tal e moi benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade. Como a todos os xoves, nos non faltamos a nosa cita coa actualidade do sector vitivinícola. Así que xa saben, póñanse cómodos, que imos coa cabeceira e comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A floración comeza a aparecer timidamente nos viñedos mellor situados da comarca de Osalnés. Para a vindeira semana, as previsións meteorolóxicas dan novas precipitacións. Polo tanto, os técnicos de campo recomendan revisar os tratamentos fitosanitarios. Falamos con Alberto Barral, de Condes de Albarei. Nos mostreos que facemos o que a campo sinalmente, pero, o que estamos a detectar é que, o ritmo de crecemento que levamos nas 2-3 últimas semanas, que se suavizou un pouquiño debido ao que a baixa de temperaturas, pero seguimos estando en un par de semanas o mellor adiantados respecto a unha campaña normal, eso que no tocante a estado fenolóxico, entón, un poquinho xa nestas visitas tamén xa se empezan a apreciar naquelas parcelas mellor ubicadas, pois sí que xa se empezan a apreciar o que os primeiros síntomas de floración, pero que de momento ainda moi pronto para empezar a falar dela. Eu creo que en cuestión de unha semana, 2, sí que xa podemos estar falando de que estaremos en plena floración. Claro, isto nos situaría un pouquiño a mediados do mes de maio, cando normalmente plena floración a solemos ter entre finales de maio, incluso algún ano se ten retrasado hasta mediados de xuño. Entonces, sí que estamos falando de que seguimos adiantados con respecto a unha campaña normal, pero que algo que se foi suavizando, debido a esta baixa de temperaturas. Normalmente, despois conforme vai avanzando que o ciclo vegetativo da planta, o normal é que estas diferencias que despois co paso dos meses que se vayan acurtando. Hai anos nos que parece que a cousa vai moi retrasada respecto de outros anos, e despois, che ven un mes de xullo con máis calor e enseguida te pos en tempo. Este ano mesmo, mellor agora estamos moi avanzados, parece que puida seguir este tempo todo verán, pero de repente che ven un mes de xuño, de xullo, pero máis frío e te pos en tempo, De feito, un pouquiño, mirando que as previsións meteorolóxicas para a semana que ven, sí que anuncian un cambio completamente de tempo e con posibilidade de precipitacións abundantes durante moitos días. Entonces, no caso de darse as condicións, pois sí que xa cambiaría completamente todo.
Todo isto como afecta ao estado sanitario das plantas, non? Entonces, bueno, podemos empezar na semana pasada, decir, bueno, pues ata a semana pasada, pues bueno, a verdad que o estado sanitario perfecto, esta semana tamén, moitos viticultores trataron a semana pasada, é dicir, que a día de hoxe os viñedos deberían de estar protegidos. Aí solamente é mellor ter en conta dúas cousas. No momento no que se aplicou, moitos deron a principios da semana pasada, é dicir, que hacia finales desta semana, pois sí que xa o período de protección xa estaría no límite, e outros viticultores deron a mediados da semana pasada. Eu a verdade que non me fiaría moito deses tratamentos, inda que nos desaconsellamos tratar en días de eventos, pois bueno, sempre ves que hai algún viticultor que fai caso omiso e trata en días de evento, non? Para min eses tratamentos non son fiables ao 100%, porque non sabes exactamente o que é a cantidade de produto que quedou na planta. Mentres que outros, pois, bueno, decidiron esperar e trataron xa a finais da semana pasada, o que o venres moita xente fixo os seus tratamentos. Entón, bueno, un poquinho en función do momento no que se aplicara, que é o que estamos recomendando, parece ser que para este fin de semana, que é sábado e domingo, que pode chover, entón, aqueles viticultores que tratasen o luns, por exemplo, da semana pasada, e que estas choivas llos colla con 12 días, 13 días do último tratamento, sí que sería recomendable tratar antes desas choivas, porque, bueno, se van dar condicións de infección, seguro, o máis seguro que eso, que este fin de semana, entonces se nos collen estes dous últimos días, decir, con 12 días, 13, aí sí que corremos risco de que eso, de que a viña non estea completamente protegida, hubo moito crecimiento desde o último tratamento, e nos poderíamos ter infeccións de mildiu. Aqueles viticultores que decidiron esperar e trataron, por exemplo, o venres da semana pasada, de momento poderían esperar un poquinho de estar pendentes das previsións que hai xa para a semana que ven, de cumplirse dan auga a partir do mércores e durante varios días. Entonces, pues bueno, seguramente teñen que tratar entre luns, martes da semana que ven, pero bueno, poderían esperar as choivas deste fin de semana sen tratar despois das choivas. Dende que apareceron as primeiras manchas, pues bueno, a verdad que non se volveron a detectar novos síntomas. Estas infeccións viñan do 27 de marzo e máis do 30 de marzo, que foran os dous últimos días que se deran condicións de infección, e claro, os viñedos estaban desprotegidos porque ainda non se habían dado os primeiros tratamentos fitosanitarios. Que pasa? Nesa semana, moi poucas parcelas tiñan unha visitación mínima de 10 centímetros ou 8, para que pudiera haber infeccións. Entonces, claro, donde se detectaron esas primeiras manchas, pero bueno, sobre todo eso, foron parcelas máis adiantadas, que nesas fechas tiñan brotes máis de 8 centímetros como mínimo. A partir de aí non se volveron a dar condicións de infección, é dicir, polo que é probable de que, incluso de hoxe a 2 semanas vista, que non aparezcan novas manchas. Claro, habrá que estar pendente de que se unha parcela temos unha infección, pois este fin de semana, por exemplo, claro, esas manchas non nos van a aparecer este fin de semana, nos van a aparecer dai a 10 días, 8, 12, bueno, depende un poquinho das temperaturas que teñamos. A parte dos tratamentos fitosanitarios, labores culturais, por un lado solo, moi importante, ahora antes de floración, teríamos que ter o solo libre de vegetación para favorecer a oqueiración. Entonces, eu tampouco non son partidario de facer laboreos na terra, é dicir, fresar ou ganchear estas alturas, xa sería moi tarde. Entón, a día de hoxe, se nos encontramos unha parcela con moita erva, o ideal é facer un desbroce. Facendo un desbroce a estas alturas, pois pasaríamos o que é xa a época de floración de sobra. Pois, bueno, igual teríamos que volver a repetir máis adiante. Outras labores, pois, bueno, poden ser deschuponados, sobre todo, pois, bueno, nesta parcela, sí que podemos ver que, bueno, sí que nos encontramos moitas plantas como esta, unha planta que ten 2-3 anos, que se podou arriba, e, bueno, manteñen o que os brotes todos que saliron ao longo do tronco. Eu aquí sí que sería partidario, pois, bueno, de eliminar estes brotes para favorecer un maior crecimiento nos brotes que temos arriba no emparrado, que son os que vamos a aproveitar para o ano que ven para a poda. Despois eu, o que labores de poden verde o que xa en plantas adultas de produción, non son partidario deles, sigo solamente, pois eso, deschuponaos no tronco, tema de despuntes, eu son partidario de facelos máis adiante, despois de floración, se unha vez que remate floración, aí xa podemos empezar a falar de despuntes,
desletados. A ver, hai en outras zonas vitícolas que sí que é unha labor moi importante, que é de despuntar antes da floración. A finalidade deso que naquelas plantas, pois, bueno, naquelas variedades que tenden a ter problemas graves de corremento de flor, pois o que se fai é despuntar para que o que a savia que ten a planta que vaya directamente ao froito e calle máis, non? No caso noso do albariño non se trata dunha variedade con grandes problemas de corremento. Aquí moitas veces, pois, bueno, que os viticultores se confunden a un problema de fecundación con corremento realmente e falta de callado, non? Claro, que estes problemas de fecundación veñen dados normalmente por períodos de choiva. É dicir, nós, se cando estamos en floración, pois, bueno, ven un período de 2 días, unha semana, como ten vido moitas veces, e lle cadra xustamente no momento de floración o que non vamos ter é unha fecundación. Nestas variedades, como pode ser a garnacha ou o merlot, este proceso o pasa, sen problema ningún, que pasa no momento no decallado e formación do froito, aí temos un corremento, que é xa cando que a uva ten un tamaño como a punta dun alfiler, tocas o racimo e se desgrana. Vale, pero eso suele ser en outras variedades. Na variedade do albariño non suele ter moito problema, por iso que, bueno, tampouco non é sería unha labor con moito coste. En sistemas de conducción que é máis fácil, en espaldera, por exemplo, facer un despunte, pero claro, facer un despunte nun emparrado ten uns costes moi altos que, bueno, que realmente para mí non teñen sentido, senón, si que o mellor eses costes, pois, bueno, trasladalos despois para máis adiante para facer un despuntado e un desnetado, pero para despois de floración. Como resumo, no tocante aos tratamentos fitosanitarios, escoller moi ben o momento de aplicación, como dicía antes, aqueles viticultores que a día de hoxe lle fagan máis de 10 días, é dicir, que hacia o fin de semana teñan 12-13 días, eu trataría antes das choivas. Aqueles viticultores que tratasen máis tarde poderán esperarse a lunes-martes, pero, bueno, sobre todo é moi importante eso, non tratar, digo, por aqueles que trataron a mediados da semana pasada, non tratar en días de evento, porque, bueno, realmente non te podes fiar deses tratamentos fitosanitarios, non solamente pola deriva que teñas, pola contaminación que poidas orixinar, sino porque realmente estamos aplicando un tratamento fitosanitario que nadie te pode dar unha garantía de que teñas a viña cuberta. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Máis información na nosa web. Como xa lles contábamos no programa da pasada semana, a Denominación de Orixe Rías Baixas recibiu a visita dun centenar de alumnos da prestixiosa Basque Culinary Center do País Vasco. Unha viaxe que durou 3 días, pero que foi intensa, durante a que puideron coñecer os nosos produtos, a nosa cultura e as nosas paisaxes. Unha experiencia que xa están desexando repetir. Xa se cumpren 6 anos do nacemento do Basque Culinary Center e 6 anos tamén da primeira vez que os seus alumnos do primeiro curso visitaron as Rías Baixas. Eso es una iniciativa que comenzó hace 6 años, un poco, pues, una cosa es lo que tú das en la academia, en la universidad, en la escuela, etcétera, pero después vamos a tocar realidad. Y esa es una de las máximas del basque. Entonces, bueno, pues en contactos con ellos, pues propusimos entre los dos, porque nos hacía un viaje a Rías Baixas para que conociese más de cerca, pues, el mundo del vino, nuestras peculiaridades, etcétera. La idea, pues eso, que conozcan cómo se trata nuestro producto, que conozcan la uva, el viñedo, el entorno, la cultura, la gastronomía. Todo durante os 3 intensos días que dura a viaxe pola nosa terra. Un tempo cheo de experiencias e de bons produtos que quedan na memoria dos máis de 100 alumnos deste prestixioso centro vasco. Tenemos un producto fantástico. Y bueno, yo creo que esto es una carrera de fondo, ¿no? Y sí que tenemos todavía un montón de recorrido y bueno, eso yo creo que es que hay que incidir un montón en la formación a la gente sobre, en este caso, pues sobre los vinos. Nosotros hacemos un montón de seminarios, catas, participamos con universidades, con escuelas de hostelería, etcétera, para que conozcan el producto. Una vez que conozcan el producto y lo caten, lo prueben, yo estoy segura que les va a encantar. Pero tienen que llegar allí y conocerlo. Entonces, pues esa es una labor que nosotros desde el Consejo Regulador
incidimos y trabajamos un montón. Y esto es una actividad más de formación al final. Con la suerte de que la puedes desarrollar in situ y con 104 alumnos que al final se van a quedar con esta experiencia, porque al final es una experiencia. Probar a Lamprea, visitas polas subzonas de Osalnés e o Rosal, un percorrido en barco pola ría de Arousa ou coñecer as bateas e unha cetaria son algunhas das actividades que lles prepararon os anfitrións. Todo iso sí regado polos viños de Rías Baixas. Pues inmejorable, como siempre. O sea, era difícil de superar y yo creo que este año esto os habéis superado. Sí, han sido 3 días súper intensos, pero con unas visitas muy diferentes y para los alumnos una experiencia que seguro no olvidarán en la vida, seguro. Cada vez estamos más enamorados de Galicia, es decir, o sea, yo tal cual es, ya me valdría. Sí, no sé si os daría muchas recetas, ¿no? Nos acogéis muy bien y ya ves que tanto por producto, por gente, por geografía, por cultura, ¡buah!, es súper rica, todavía tenéis cosas que muchas otras han perdido, o sea que creo que más que añadir, mantener lo que tenéis. Claro, la experiencia de estos chavales con 18, 19, 20 años, no se les va a olvidar, estos son una esponja. Los de cierta edad ya no, nosotros tenemos una esponja un poco así, pero estos meten información y además esta información a primer golpe no se olvida. Esto no es una clase, no es una historia de teoría donde un doctor sabio, maestro, conversa y explica, no, esto es una sucesión de paisajes por delante tuyo, de imágenes reales en 28 dimensiones. Dende o centro confesan que cursos despois do seu paso polas Rías Baixas os alumnos continúan falando desta viaxe, unha cita na que eles aprenden e que serve para abrir unha enorme fiestra de Galicia para o mundo. El objetivo son los productos, porque al final cuando hablamos de cultura gallega y vasca hay muchísimas más aquí. Estamos hablando que puede haber 15 nacionalidades diferentes entre esos 100 alumnos. Por lo tanto, estamos mostrando la riqueza y los productos gallegos pues prácticamente a todo el mundo, empezando desde culturas americanas, norteamericanas, centroamericanas, latinoamericanas, asiáticas, toda Europa, y yo creo que eso, pues tanto para los productos como para nuestra propia carrera y su aprendizaje, es un lujo. Al final también estamos viendo, ¿no?, un país, una sostenibilidad, ese minifundio, esas fincas pequeñas, ese savoir-faire, ¿no? Aunque luego hay alguno que dice, no, pero tienen que mejorar, muy bien, tendrán que mejorar, pero coño, esa experiencia de años también tiene un valor, ¿no? Y pone en valor la tipicidad de los vinos de Rioja, porque hoy tenemos la oportunidad aquí, de Rías Baixas, ¿no? Pero hoy tenemos la oportunidad aquí de probar ¿cuántos vinos? Y casi todos distintos, que eso es lo que engrandece, ¿no? Porque la homogenización, esa falta de depósitos de 1 millón de litros que hay aquí, eso es una buena aventura, ¿no? Os reis da visita son os produtos galegos cos viños de Rías Baixas a cabeza, uns caldos que aprezan e ao mesmo tempo sorprenden pola súa versatilidade, a súa frescura e as súas posibilidades. ¿Qué denominación hay en el mundo que en tan pocos años haya hecho lo que ha hecho esta? Es que no sé, ha sonado la flauta, ¿no? Ha sonado media orquesta, porque esto ha levantado al mundo. Habéis jugado casi sin enemigos. Bueno, los enemigos están a millones, ¿no? Pero digo sin enemigos en el sentido de que esto tiene unos rasgos de distinción que existen pocos vinos. Yo diría que el chacolí, esos vinos de pansa blanca, de Alella, pero no hay más vinos así fragantes, frutales, florales, pero además todos distintos. Solo tengo una cosa, que es esto. Tenemos que dejarle que viva un poco más para tomarlo. Durante esta viaxe son moitos profesionais da hostalería galega, dende cociñeiros a adegueiros, os que lles abren as súas cociñas e instalacións para que se poidan achegar os produtos da terra, coñecendo ademais a súa procedencia. Nos en Galicia temos o mellor produto do mundo que ven do mar, témolo aquí, entón que veñan a velo, pois para nos un bon moito, non? E que vexan ese traballo que ten, ese frío que se pasa, porque seguro que pasaron frío esta mañán, entón que se vexa o traballo que hai detrás, non só é un produto ben feito ou ben presentado, senón o traballo que hai detrás de produtores, mariñeiros e moitos outros máis. Que non se seduce ante este produto, ante este viño, ante estas bodegas que tanto esforzo fan por poñer a nosa gastronomía no máis alto, no? A gastronomía en Galicia está nun momento moi especial, moi bonito, temos que aproveitalo, darnos a conocer e poñernos sobre todo en valor, no?
O sector é consciente da importancia desta visita que permitirá deixar a súa impronta nos máis de 100 alumnos da Basque Culinary Center e futuros prescriptores. En Galicia tenemos una riqueza gastronómica impresionante, ¿no? Y yo creo que tenemos que continuar avanzando, ¿no? Nuestros productos estamos acostumbrados a ofrecerlos con unas preparaciones, vamos a decir así, un poco primitivas, ¿no? Y se pueden hacer cosas fantásticas, ¿no? Se pueden hacer maridajes increíbles, se pueden hacer coctelería increíble y bueno, tenemos que hacer que la gente conozca los productos auténticamente gallegos, que son los que están dentro de los consejos reguladores e indicaciones geográficas, ¿no? Y tenemos que acostumbrar a que nuestra hostelería ofrezca esos productos. Amor propio, creer en nos mesmos e apostar con forza polo noso son as claves que dentro do sector ven para ter éxito. Si queremos que la gente venga aquí, viene por lo que es diferente, ¿no? Yo no voy a Madrid a tomar Rías Baixas o no voy al País Vasco, si voy al País Vasco tomo chacolí, si voy a Cataluña me tomo un cava, ¿no? Y eso es lo que tenemos que cambiar, que modificar. Hay que fidelizar al turista de esa manera, ¿no? Al visitante. La gente viene aquí por el paisaje y por la gastronomía. Y si no ofrecemos nuestra gastronomía, pues estamos haciendo, yo creo que un mal negocio. O amor propio, creer en nós, eso sempre foi algo que quixen poñer en valor, non? Temos moitas cousas excelentes, hai que promocionarse ben, eu creo que a ADO está facendo moi ben, creo que hai moitos dos nosos produtos que o fan moi ben, pero todavía hai que ter máis amor propio e promocionar fora os nosos produtos. E mentres o sector traballa e mira cara ao futuro, a denominación de orixe Rías Baixas e Galicia sempre terán no Basque Culinary Center un aliado. Sin ninguna duda agradecer a la denominación de origen Rías Baixas que colabore con nosotros desde la primera promoción y nos dé esta oportunidad de venir. Agradecer a todos los cocineros y todos los profesionales que nos abren sus puertas, pero con un cariño y una profesionalidad increíble, esas explicaciones que nos dan desde la técnica y desde la emoción, que es lo que queda ahí a sangre bien puesto, y bueno, y el poder decir, pues hasta mañana, que volveremos al año que viene seguramente, y con otra promoción y muchísima más ilusión. Igualmente. Gracias. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Seguimos con noso repaso da actualidade na sección das breves. A Asociación Española de Cidades do Viño, ACEVIN, e o Ministerio de Educación chegaron a un acordo para regular a formación de enoturismo dentro do catálogo de cualificacións profesionais da formación profesional. A intención é crear unha especialidade sobre este eido dentro da familia profesional de hostalería e turismo. A ACEVIN foi impulsora da iniciativa, xa que considera que ante o auxe do enoturismo en España é moi importante contar con profesionais formados na materia, algo que actualmente é complicado debido á falta dunha titulación oficial que recoñeza esta formación e as súas competencias. Numerosas corporacións municipais apoiaron esta postura da asociación, entre elas a de Cambados. Ata 79 proxectos do sector vinícola e das augardentes optan este ano as axudas para a transformación cun investimento de 21,7 millóns de euros. Segundo apuntan dende a Consellería do Medio Rural, estas cifras demostran que este eido agroalimentario segue a ser un sector estratégico para a economía galega, ademais de ser a actividade máis exportadora. Ángeles Vázquez salientou que o mundo dos viños galegos está en constante transformación e modernización e cada vez é máis competitivo, polo que require de ampliar os mercados para manter un nivel
nivel de crecemento económico axeitado. Para el, o medio rural destinou nos últimos 3 anos máis de 5 millóns de euros para a internacionalización dos viños galegos e 3,6 millóns máis para a campaña 2016-2017 para a súa promoción en países de fora da Unión Europea. A ruta do viño Rías Baixas conta xa con case todas as prazas reservadas para as actividades das 6ª xornadas de portas abertas das rutas do viño de Galicia. O programa desenvolverase entre os días 19 e 21 de maio e a gran maioría das iniciativas son de carácter gratuito. Este ano, como novidade, inclúese unha ruta de ilusión, ofrecendo 2 actuacións do Mago Pedro Volta o venres 19 na adega Gran Bazán e o sábado 20 en Terras Gauda. O propio venres a enoteca O Muiño da Chanca ofrecerá a actividade Venres de Tapeo, que cunha entrada de 5 euros permitirá degustar un viño da DO Rías Baixas acompañado por 3 pinchos. O programa completase coa ruta do humor da man de Kiko Cadaval o domingo 21 en Martín Codax e cos buses do viño que percorrerán a través de 9 itinerarios un total de 24 adegas asociadas. O Surfing de Lérez fíxose co premio ao mellor festival do ano durante a 4ª edición dos Premios Galegos da Música de Martín Codax. A cita pontevedresa superou aos outros 2 nominados, o Nigranjas e o Festival de Pardiñas. O músico marinense David Salvado tamén foi recoñecido como o mellor artista de música tradicional galega polo seu disco Lobos. O premio honorífico recaeu na musicóloga suiza Dorothée Schubert polas súas novidosas achegas metodolóxicas na recollida e recompilación de cantos populares de 38 zonas xeográficas de Galicia. Este ano a entrega de premios que se celebrou no Pazo da Cultura de Pontevedra contou coa actuación da compañía de teatro A Panadaría, que tiñan como obxectivo reivindicar o papel da muller no mundo da música. E ata aquí chegou o noso repaso da actualidade do sector vitivinícola desta semana. Non esquezan que, como sempre, voltaremos o vindeiro xoves con máis información aquí en Orixe e Calidade de Canal Rías Baixas. Sexan felices. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.